Ola, benvidos ao meu canal de carácter deportivo training para comezar a facer unhas flexiones. A mellor maneira é cos xeonllos no chan, facer suavemente flexiones cos brazos para ir quecendo, e se vamos botando as pernas para atrás, vamos aumentando a forza nos brazos ata xa completamente estiradas, cargar todo o peso do tronco sobre os brazos, e cando o brazo xa suficientemente forte para soportar un impulso de salto, seremos capaces de dar un aplauso no aire con moito reflexo e habilidade. Así, desta maneira, en 3 sencillos pasos, sacamos o máximo rendimento da flexión típica de brazos, que pode ser divertida, aínda que sempre con cuidado de, se aplaudimos no aire, baixar rápido os brazos ou soltar as pernas hacia atrás para non escangallar a cara no chan. Se os gustou o vídeo, suscribídeos ao canal e seguimos en contacto, amigos.